Hoxe está con nós a secretaria xeral do PPDG, Paula Prado. Que tal? Moi bons días. Hola, bo día. Grazas ante todo por estar con nós. Temos moito que falar da política galega, pero é inevitable referirse á situación da política española, máis que o que acabamos de ver na sesión de control, que vi tamén vostede aquí neste bons días. Está sendo moi tensa, esperábase con esta situación, non? Lamentablemente estamos vivindo unha situación insólita nun país europeo. O primeiro ministro de España asolado absolutamente pola corrupción, tanto personal como política, no seu entorno personal, a súa familia, no seu entorno político, o seu partido, e tamén no seu goberno xa empezamos a ver como eses contratos que conchavaban os tres que din eles que son os únicos implicados, os conchavaban lóxicamente pois co goberno. Non se pode facer adxudicacións públicas e levar cartos dos contratos públicos se non hai unha complicidade co propio goberno. Por tanto, isto de cinguilo solo a tres personas é absolutamente surrealista, non? Nos, a verdade é que vemos como está implicada a muller do presidente, está implicado o número 2 do presidente, tamén o ex número 2 do presidente, o fiscal xeral do Estado nomeado polo presidente. O nexo común de todos é o presidente. Por tanto, nos o que pedimos é máis dimisións e eleccións, porque isto xa non se sostén e a cidadanía ten dereito a decidir se quere seguir con este goberno asolado pola corrupción ou quere abrir un tempo novo da política de España, abrir as fiestras da Moncloa e respirar aire fresco e que o goberno se dedique ao que ten que dedicarse, que é a resolver os problemas dos cidadáns, e non a estar todos os días mirando pola mañán que nova noticia sale de corrupción ou que novo informe da UCO hai ou que novo imputado teñen no goberno. Dicía, escoitábamos ao presidente do goberno, precisamente contestándolle a Abascal, o líder de Vox, que había esas tres persoas, e insistían as tres persoas investigadas, que non había ninguén do goberno dentro dos casos de corrupción, pero o señor Feijóo onte manifestaba nunha entrevista radiofónica que estaba a dicir algo así como que o libro estaba a mitad de ler, non? O sea, que ainda quedaba moito máis por sair. Vostedes pensan que quedan aínda moitos casos, que este goteo de casos alrededor do presidente do goberno vai continuar? Bueno, é que eles falan de tres personas, pero tamén está imputada Isabel Pardo de Vera, que foi a presidenta de Adif, e lembremos que aquí en Galicia hai unha adxudicación que está nese informe da UCO de un contrato de emerxencia por unha obra tamén entre a vía Monforte de Lemos-Lugo, e esa adxudicación se fixo baixo o mandato do actual ministro Óscar Puente. Por tanto, isto de cinguilo a tres personas cando hai moitos máis imputados, hoxe mesmo onte coñecíamos tamén que dimitía un directivo do Ministerio de Facenda por amañar tamén recursos a empresas para evitar sancións fiscais. Bueno, aquí parece que está todo o goberno salpicado. E supoño que, polo que din, se están investigando máis discos duros, moitísima información que sale dos dispositivos electrónicos, eu insisto, en calquer país de Europa, só que a metade, ou só con un caso dos que estamos vendo cada día na prensa e na televisión, xa tería dimitido o primeiro ministro, como vimos en Portugal, non hai moito e con moito menos. Con todo, Sánchez insistiu estes días en que non vai haber eleccións, acaba de dicir tamén no Congreso dos Deputados, non vai haber adianto electoral, non vai haber dimisións, nin cambios, dicía, no seu goberno, no seu círculo máis próximo dese goberno. Instaba a PP, o PP e a Vox tamén, a presentar, pero PP sobre todo, a presentar esa moción de censura. Bueno, Sánchez está dicindo que non vai haber eleccións porque el ten moi claro que os seus socios de investidura o van manter. Os independentistas nunca viviron tan ben nin lle sacaron tanto a un goberno como que lle están sacando o goberno de Sánchez. E aí entra o independentismo galego. O Bloque Nacionalista Galego, que onte mesmo decía que non iba a ir a esa rolda de contactos de Pedro Sánchez, pero que eso non é suficiente. É dicir, aquí non estamos falando dunha foto, de evitar unha foto ou de evitar un contacto co presidente do goberno ou co goberno de Sánchez. Aquí do que estamos falando é de que ou estás cos corruptos ou estás
ca democracia e ca liberdade e coa honestidade. E o Bloque Nacionalista Galego está elixindo seguir mantendo a un goberno corrupto. E, por tanto, nós o que lle pedimos ao Bloque Nacionalista Galego é que deixe de apoiar ao goberno de Pedro Sánchez. Non só iso, é que deixe de apoiar todos eses concellos que están gobernados polo Partido Socialista co apoio do Bloque Nacionalista Galego, ou mesmo a Diputación de Lugo e de Coruña, que está gobernando o Partido Socialista grazas ao apoio do Bloque Nacionalista Galego. Por tanto, o Bloque Nacionalista Galego non se pode manter ao marxe desta situación como se non fora con eles. Din que foron acordos puntuais. Oiga, a señora Ana Pontón apoiou o goberno de Sánchez no ano 2020 e no ano 2023. Por tanto, non pode decir que son apoios puntuais. Día tras día están apoiando as decisións do goberno de Pedro Sánchez. Estamos vendo que o Partido Socialista convertiuse nunha organización corrupta e, por tanto, o Bloque Nacionalista Galego está pasando xa de ser cómplice a casi que cooperador necesario, non? Mantendo a este goberno, ao Partido Socialista no goberno. Vostede cree que vai haber, efectivamente, un desmarque deses apoios? Se dicía Gabriel Rufián, ameazaba non con retirar ese apoio, o Bloque dixo que non asistirá ás xuntanzas, pero non facer esas imaxes xunto a Pedro Sánchez, pero vostede cree ou confía en que xa unha retirada de apoios neste momento que lle obriga a Sánchez a convocar eleccións? Lamentablemente, o independentismo non vai a retirar o apoio a Sánchez porque viven moi ben con Sánchez. Estamos vendo como cada día, cada decisión que toma o goberno de España é a favor do independentismo e vemos como llevan máis cartos a Cataluña que para Galicia, por exemplo, non? No financiamento autonómico xa o vimos. E, por tanto, os independentistas están vivindo moi ben con Pedro Sánchez e non lle van a retirar ese apoio, incluso a costa de ter un coste político, porque eu sospeito que os electores do PNV ou de Junts ou mesmo do Bloque Nacionalista Galego pois non comulgan con esta situación de corrupción que estamos vivindo en España e, por tanto, entendo que un elector do Bloque Nacionalista Galego que está vendo como o partido que votou está apoiando a un goberno corrupto, eu creo que a xente, eso, en pleno século XXI, non o apoia. Falou vostede un anaco da situación aquí en Galicia dos concellos gobernados por PSOE e Bloque Nacionalista Galego. Dentro do PSDG, escoitamos voces xa discordantes, o alcalde de Ames, que pedían precisamente ese adianto electoral para que non se viran afectadas deputacións, concellos, pedindo precisamente para poder escapar un pouco desa deriva que pode ter. Vostede como ve esta situación dentro do socialismo galego neste momento? A directiva socialista mantía o discurso de Sánchez. Bueno, pois eu o que vexo é que están facendo o seu cálculo electoral, están vendo que se isto continúa o goteo de casos de corrupción hasta 2027, que son as eleccións municipais, van a ter un coste nas urnas. Lóxicamente, eles non queren ese coste, queren que pase todo isto xa e que, efectivamente, haxa eleccións e a xente poida decidir libremente. Pero que o presidente do goberno, o señor Sánchez, esta semana, cando compareceu, e dixo eso de non convoco eleccións porque senón vou perder as eleccións e vai gobernar o Partido Popular, hombre, eso ten un tufillo un tanto dictatorial, non? Por un lado, eres consciente de que non tes o apoio da cidadanía, pero non abro as urnas, non vai a ser que me voten de aquí. Pois iso mesmo é o que están pensando alcaldes do Partido Socialista, que cando se abran as urnas, a xente da rúa non os vai a apoiar, porque xa hai moita xente de esquerdas que xa o que está vendo non lles gusta absolutamente nada e non están apoiando a este goberno. Cree que pode haber unha fenda, falo do socialismo en Galicia, entre directiva autonómica e eses concellos ou líderes municipais, alcaldes ou presidentes de deputacións? Insisto, o que están vendo é que na rúa xa non teñen o apoio, por tanto, están xa intentando adiantar esa apertura das urnas para que se depure esta situación de corrupción e chegar eles no 2027
pois dunha forma máis limpia, por decirlo de algún xeito, non? En ese sentido, pois os socialistas teñen medo a que se abran as urnas e por eso, bueno, Pedro Sánchez non as abre agora porque ten medo a perder as eleccións, perdería as eleccións hoxe, el mesmo dixo, e o socialismo pois a nivel municipal e deputacións tamén son conscientes. Pero aí, insisto, a complicidade do Bloque Nacionalista Galego é fundamental. Todo isto dicío tamén as portas prácticamente xa do Congreso Extraordinario do Partido Popular a partir do 4, 5, 6 de xullo en Madrid. Quero lle preguntar polo papel dos populares galegos ali, porque o alcalde de Ferrol é o secretario de organización dese Congreso, vostede tamén é vogal, e tamén pola alternativa de Feijóo, xa non dentro do partido, senón de cara á situación que hai en España neste momento. Efectivamente, nos este luns votamos nas sedes do partido ao líder que queremos ter no partido a nivel estatal e votamos a Alberto Núñez Feijóo. Un xesto que, bueno, pois un xesto de democracia que nos tamén estamos pedindo, como decía antes, a nivel electoral, non? Efectivamente, para nós é un orgullo que o presidente do partido a nivel español sexa un galego. Primeiro, porque Alberto Núñez Feijóo xa ten demostrado aquí en Galicia que sabe facer as cousas ben, con sentidiño, con tranquilidade e con boa xestión. Segundo, porque, efectivamente, España merece un cambio e merece un novo liderazgo que na Moncloa pois este Alberto Núñez Feijóo tamén é moi bo para Galicia, que ten atascados moitísimos proxectos e moitísimos investimentos que urxe canto antes pois ese cambio na Moncloa para que Galicia poida seguir pois nesa senda de futuro que temos por diante. Está neste momento Feijóo e o Partido Popular con forza para poder presentarse como esa alternativa? Sí, efectivamente, nos consideramos que neste momento o Partido Popular é a única alternativa a este goberno corrupto de Pedro Sánchez. Todas as comunidades autónomas lideradas polo Partido Popular o están demostrando. En Galicia temos o presidente Rueda que está poñendo Galicia na vanguarda, non? Vemos como proxectos importantísimos de futuro, de creación de emprego, de investimentos empresariais, industriais, cuestións que en todas as comunidades autónomas que goberna o Partido Popular se están levando a cabo e, por suposto, entre todos temos que empuxar a que o liderazgo de Alberto Núñez Feijóo en España nos leve, insisto, a Moncloa e esquecer esta etapa negra de corrupción do Partido Socialista. Falando da política en Galicia, e esta mesma semana Alfonso Rueda reivindicaba o estilo Galicia na política, que se baseaba na boa xestión, unha calma que tamén se viu interrompida nas últimas semanas por esa dimisión do conselleiro do Mar, e referios tamén no último pleno da Cámara Galega. Cree vostede que se actuou coa premura necesaria, que era precisamente o que votaban en cara o goberno da Xunta dende a oposición? Mire, o martes pola tarde lle chega a convocatoria xudicial ao conselleiro e o mércores pola tarde presenta a súa dimisión. 24 horas para nós é unha actuación absolutamente rápida e dilixente, deixando a un lado o seu aforamento e someténdose a un tribunal de instancia, algo que por desgracia non estamos vendo no resto de España. Ao contrario, estamos vendo políticos que toman a acta de diputados deixando a 5 compañeiros a un lado para aforarse e evitar un tribunal de instancia, ou como estamos vendo en España, que ninguén dimite porque prefiren manterse nos seus postos a dimitir. Neste caso foi dilixente, rápido e contundente. Pois Paula Prado, secretaria xeral do PPDG, nesta mañá tan intensa, ademais, políticamente, agradecemos que estea novos días, é un placer recibir aquí, como sempre. Moitísimas grazas a vos.